As obras que se están a executar no lugar de lustres dotarán de servizo de saneamento e abastecemento de auga a unhas 20 vivendas. É unha obra que se está executando nestes, nestes momentos, leva boa marcha, inda que bueno, non axuda nunca que haxa chuvias para eh, facer as melloras correspondentes, máis está en plena actuación a empresa, e, bueno, vai polo bo camiño, recomendar tamén é así se lle fai saber aos veciños que conviña que as obras de enganche pois as foran facendo porque neste momento poderían aforrarse todos os gastos inherentes a, a, ao que sería a pavimentación eh, realizando as antes o pavimento que se vai botar con posterioridade axudaría a rematar a, a obra e que non repercutir no veciño ese, ese, ese custe non? Unha vez rematados estes traballos, o Concello sacará a contratación outros tres proxectos en Foxacos, Burese e Pousada durante as próximas semanas. Está previsto eh nas vindeiras semanas sacar eh novamente a contratación de varias obras. Refinamos o saneamento de Foxacos, que leva bastante retraso por uns problemas técnicos que houve na ubicación dos dos bombeos, eh, está tamén o sanamento de Burese que ten xa tamén aprobado unha fase eh que se desenvolverá tamén xa digo, a licitación nas vindeiras, nas vindeiras semanas e tamén agardando pois, uns flecos que ten o sanamento de pousada que foi o xeto dun pequeno modificado por parte da Xencia Galega de Infraestructuras que ponía algún problema que creo que se está solventando de maneira técnica. Non? Todas estas actuacións que supuran un investimento próximo aos 500.000 euros en total veránse complementadas coa nova depuradora que a Xunta de Galicia executará en Rianxo, unha infraestructura que suporá un gran avance de cara ao saneamento integral non só do Concello, senón de toda a Ría de Arousa.